Fai un momentiño eu falaba de que en Doade fai máis de 800 anos ou por aí que hai feira, que houve unha emigración masiva, que a xente resisteu, que se mantuvo a feira, pero resistiremos a mina se a fan? Non. Non, eu estou convencido que non. Porque o que non pudo a migración, a miseria, a fame, a guerra... Isto non vai. Sei o que é, e sei que emociona, e sei que o que ten a terra aquí, se a min me dá pena e casi me dan ganas de chorar, imagino, pois, o Fira é unha veciña que me pideu que firmara a alegación, me dixo, ti que eres, era lle pareció unha cara conocida, non sabía quen era, pero eu viña xa a firmar, bueno, veña a tomar o pulpo, porque con que agua vamos cocer o pulpo? Coa que ven da mina? Non. Coa escombrera da mina? Non se pode. Non. Entonces, se ven a mina, acabase Doade. Desgraciadamente, estas barbaridades non están pasando en Doade, están pasando en un montón de sitios. Cando nos colocan eólicos, nos colocan vertederos, nos rechean o mar, a sensibilidade que teñen quen ten decisión polo medio ambiente, pola natureza, parece que non existe. E aquí prima máis unha parede grande de aluminio e unha chimenea botando fume que un prado cheo de vacas ou de legumbres. Desgraciadamente é así. O fin, eu vou votar a miña firma. Gracias. Nada, non me des as gracias, que vin a propósito. Non pasei por aquí de casualidade. Como non che vou dar as gracias? E as veces que faga falta, eu estou aquí. Gracias. Eu tamén podo venir eu elevar a Soltelo e a Pontevedra e así onde vayamos estes días. Podes levar unhas canas? Non sei se conoce tanta xente. Vale, non digo, sei que... Porque aquí son moitas firmas. Home, o que pasa que despois penso que tamén podemos aproveitar cousas para tal, entón para eso xa imprimimos ¿Estáis dando a la gente cosas colectivas? xa está, non? Bueno, e se queredes colle de aí algún tarde... Estes están desexando. Vale, sí. Pero nenos, con prudencia, que non se xente Mira, Xa está, xa está. onde vas por esto?